Rapaces de tercero A, son o profesor Lego e hoxe imos aprender algo moi interesante, os animais vertebrados. Preparados? Pois, imos aló. Os animais vertebrados son aqueles que teñen un esqueleto interno e, sobre todo, unha columna vertebral. Iso quere dicir que teñen osos que lles dan forma e os axudan a moverse. Todos os vertebrados teñen tres partes principais: cabeza, onde está o cráneo e os órganos dos sentidos; tronco, que leva a columna vertebral e dela saen as extremidades, as ter patas, aletas ou as; rabo, que tamén forma parte da columna vertebral. Hai 5 grandes grupos de animais vertebrados. Peixes, viven na auga e respiran por branquias. Anfibios, como as rás, cando son pequenos viven na auga, pero de maiores poden vivir tamén na terra. Réptiles, como as tartarugas ou os lagartos, teñen a pel cuberta de escamas. Aves, teñen plumas e ás, e casi todas poden voar. Mamíferos, como os cans, os gatos e nós. As nais mamíferas dan leite ás súas crías. Como viven os animais vertebrados? Cada grupo vive dun xeito distinto. Os peixes son acuáticos, os anfibios poden vivir na auga e na terra, os réptiles, aves e mamíferos son sobre todo terrestres e respiran por pulmóns. Agora quero ver se estivestes atentos respondendo unhas preguntas. Moi ben! Xa sodes expertos nos animais vertebrados. Na próxima lección falaremos dos invertebrados, eses que non teñen columna vertebral. Ata logo, exploradores da natureza! Hola rapaces de tercero A,